Somos mocidade. Somos experiencia. Somos igualdade. Somos transparencia e inclusión. Somos formación. Somos medio ambiente. Somos seguridade e saúde. Somos sendeiros e natureza. Somos clubs, convivencia, amizade. Somos equipo Cordada. Somos deporte adaptado. Somos Xogos Olímpicos de verán e inverno. Somos competición. E traballamos da man do territorio FECME. Se eres dos nosos, achégate ao teu club e solicita xa a túa licencia federativa. Contribuirás ás melloras nos deportes de montaña. Axúdanos a facer máis seguros os deportes de montaña. Axúdanos a facer máis eventos deportivos. E coa túa licencia poderás participar en actividades federativas, practicar as modalidades deportivas da Federación de Montaña que a ti che gustan, coas que gozas, realizar os teus desafíos, as túas experiencias en lugares de increíble beleza. Pero sempre co respaldo dun seguro de accidentes deportivos. Ademais, terás acceso a refuxios e ao carné de alberguista de forma gratuita. Porque nós somos Federación Galega de Montañismo. Somos montaña.